gandeiras deste país, lóxicamente, vai dirixida ao conxunto da sociedade para sensibilizar do problema que, por desgracia, nos toca vivir, vai dirixida, por lo tanto, tamén aos consumidores, o máxima responsable nestes momentos da Consellería de Medio Rural para, de algún xeito, modificar esta situación que estamos vivindo, que vos contarei a continuación, vai dirixida á distribución e vai dirixida, lóxicamente, aos responsables desa situación que é a industria láctea. Quero decirvos que a realidade é que vivimos unha discriminación os produtores deste país únicamente por producir leite en Galicia. Un produtor en Galicia recibiu durante este último ano 4 céntimos menos, coa única razón e justificación de que tenga a súa explotación ubicada en Galicia con respecto ao que está percibindo de media os produtores do Estado español. Para que nos fagamos unha idea, o diferencial que cobramos é de 127 millóns de euros menos durante o ano 24, é dicir, e para ter unha comparativa e facernos unha idea, supón o presuposto, ou é igual o presuposto da Diputación de Lugo durante un exercicio para o vindeiro ano 25, é máis do que sería o presuposto da Diputación de Ourense para o ano 2025. 127 millóns de euros que se quedan as industrias e que fan caixa a conta de un sector que para nós e para o noso país é estratégico. O 41% dos produtores do leite se produce no noso país, o 56% dos produtores están en Galicia e, por lo tanto, na medida en que se baixe o precio de mellor e de maior calidade, con uns parámetros de maior calidade en materia grasa e proteína, as industrias fan a caixa para compensar a outros produtores e, por lo tanto, o que queremos é que en este momento, que é un momento especialmente importante, non o eleximos ao azar, sino que é un momento donde se empezan a negociar os contratos, é dicir, antes do 31 de marzo teñen que estar firmados os contratos para a nova campaña. Na próxima semana empezaremos a recibir as distintas ofertas, porque por imperativo legal os gandeiros teñen que recibir as ofertas das industrias con 2 meses de antelación e, por lo tanto, é un momento que é fundamental. De aí que iniciáramos hoxe esa campaña que vamos a dirixir. Esta mañá xa trasladábamos a Consellería do Medio Rural a necesidade de manter unha entrevista e trasladarlle esta situación. Necesitamos imperiosamente que se recorte ese diferencial que hai de precios e esa discriminación que se está producindo e, por lo tanto, solicitamos unha entrevista. Vamos a facelo tamén cos grupos parlamentarios, cos distintos grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia, e imos facer esa campaña a todos os niveis, solicitar a reunión cas industrias e, desde logo, non o imos a permitir que se siga con esta situación. A importancia do sector lácteo é estratégico para o noso país, o sabedes, non só polo número de produtores, o número de explotacións, apenas quedan xa 5.300, non chegamos a 5.300 explotacións en Galicia, deixamos no camiño ao longo deste último ano 350 explotacións, e isto non podemos seguirlo permitindo. Sendo conscientes que, ademais, é dicir, o 60% das explotacións producen o 20% do leite, é dicir, ese extracto de menos de 250 toneladas, o 60%, por lo tanto, da produción do leite deste país está no 20% das explotacións, é dicir, un 20% produce prácticamente o 60% do leite que se entrega en Galicia, e que están marcando un diferencial sustancial. Cando falamos de medias, o extracto por encima de máis de 1.000 toneladas están percibindo unha media moi superior aos de abaixo, os de menos de 50 toneladas. Por lo tanto, o que necesitamos é que se frene de algún xeito a desaparición de explotacións no noso país que teñen esa doble función, non só a económica, sino tamén a social, a medioambiental, de fijar explotacións no medio rural e de salvaguardar o medio ambiente. Por lo tanto, o primeiro é a exigencia de eliminar ese diferencial e que se manteñan esos ingresos a nivel do noso país. En segundo lugar, o que necesitamos é que dunha vez por todas haxa unha negociación real entre os produtores e as industrias e que, por lo tanto, empecemos a negociar
e obxectivizar os precios, é dicir, que haxa referentes e índices que digan ou que nos indiquen cando hai que subir ou baixar o precio en base á situación de mercado, porque non hai ninguna razón que justifique esta situación que nos toca vivir e, por lo tanto, obxectivizar os precios e que teñamos esos índices que permitan saber cando hai que subir os precios ou cando hai que baixar en base a costes de produción, evolucións de mercado e demais é fundamental tamén. É dicir, observatorio de precios en Galicia e que haxa unha AICA para que a lei de cadea sea unha realidade e que, por lo tanto, teñamos esos instrumentos que dunha vez por todas se consiga eso e, por lo tanto, trasladarle á opinión pública esta situación, que se sean conocedores da estrategia, da importancia dun sector estratégico no noso país e o que está sucedendo desa discriminación por razón de ubicación no noso país das explotacións é fundamental e, sobre todo, que se haxa unha intervención por parte das administracións para evitar que se produzca esta cuestión, non?